A primeira volta chega ao seu fin cun duelo entre os dous equipos galegos de segunda división do Fútbol Sala. O Noia Portus Apóstoli enfrontarás ao Santiago Futsal, o sábado 21 ás 5 no Municipal de Santa Isabel. Chega un dos encontros máis desesados da tempada coincidindo con esta parte sinalada do calendario Noia Portus Apóstoli enfrontarás ao Santiago Futsal. O técnico noies Marlon Velasco destacou que o derbi co Santiago Futsal non é un partido máis, tratándose dun derbi que separa dous lugares e dous equipos en apenas media hora, que nos últimos anos protagonizaron choques de alta intensidade e calidade, hai que compartindo o torneo ligueiro dende o curso pasado aumentou a súa importancia. Marlon Velasco afirmou que van poñer todo o que estén nas súas mans para tentar gañalo e poder acabar a primeira volta tan positiva e encarar o Nadal en posicións de play-off, unha posición privilexiada que valoran moito. Non yo poñera fácil o Santiago Futsal, un consunto que destaca pola súa mocidade e que chega ao derbi tras dous triunfos consecutivos como visitante. A pesar diso, técnico branco recoñece que cree que teñen máis potencial e argumentos que eles e teñen que tentar ser capaces de plasmar unha pista, afirmou. Unha situación que tanto no equipo como na afición agardan que se disipe para lograr os tres puntos nun partido que para o clube moi importante sería a primeira vitoria ligueira nun derbi ante os santiagueses para o cadro noies e que achega moita ilusión tanto na contorna do equipo como no propio equipo.